uns nenos e nenas do Colexio Teiparrúa de Cangas, do Morrazo. Estamos facendo unha guía turística chamada Móvete por Cangas, para que toda a xente que queira vir poida saber cousas do noso pobo. Temos moitos apartados, como música en Cangas, espazos naturais, transportes. O noso grupo traballa a músicos de Cangas e para iso necesitamos a túa axuda. Cal é o teu nome completo? Meu nome é Alberto González Avilés. Que instrumentos tocas? Bueno, pois tocar, comecei tocando a trompeta, despois comecei a tocar a trompa, que foi como que me especialicei, toquei o piano, toquei tamén algo violonchelo, e despois especialiceime en composición, que foi máis ou menos onde quixen sempre tirar desde un principio. Con que idade empezaches a estudiar a música? Perdón. Especifico, e toco a orquesta. Que é importante. Con que idade empezaches a estudar a música? Pois realmente comecei tarde, eu comecei máis ou menos con 13 anos. Pero despois o que fixen foi facer moitos cursos por libre, entón adiantei todo ese tempo perdido. Que querías ser de pequeno? Músico? Sempre me encantou a música. Realmente, cando quixen ser músico de verdade, foi máis ou menos esa edade. Quixen dedicarme a elo de completo e, bueno, aquí estou. Sobre todo porque viña dunha familia de músicos, tamén. Na Banda Bellas Artes estiveches moito tempo? Pois estiven máis ou menos casi 11 anos, 10 anos e medio. E dentro dos 10 anos e medio, eu comecei no ano 82, máis ou menos, principios de 82, ao finales de 81, non o teño moi claro. E rematei finales de 92. Cantos anos dirixiches a banda? Como director titular estiven 2 anos e medio. Como codirector, pois estive, non sei agora exactamente, pero uns 7, 8 anos, pode ser. A que te dedicas actualmente? Son profesor da Escola e do Conservatorio de Música e dentro do Conservatorio de Escola de Música dirixo o proxecto orquestral. Topamos información sobre o proxecto orquestral. Nos poderías falar sobre este tema? Pois o proxecto orquestral, o primeiro curioso de como comezou, que comezou no ano 2007, máis ou menos, e comezou por iniciativa propia dos propios alumnos que me propuseron, como facíamos de vez en cando algúns arranxos para tocar en grupo, propuseronme porque non xuntarnos e facer unha pequena orquesta para tocar, porque en aqueles momentos o que facíamos era acompañar o coro. Entón, propuseronme para tocar eles solos, e a partir de aí comezou o que hoxe en día coñecemos o proxecto orquestral, que é unha fusión de alumnos, exalumnos, profesores, que, bueno, que estamos todos traballando un pouco día a día por facer a mellor música posible. Sabemos por Mai que eres compositor. Cantas obras tes compostas? Máis teño contabilizadas. O que sí, como compositor, sempre temos varias etapas. Por suposto, calquera compositor creo que vai a decirche que está moito máis satisfeito da última etapa como compositor que das primeiras, pero as primeiras son necesarias para chegar a esta última, porque é onde realmente vas collendo un pouco o que eres ti, o que identifica a tua propia música. Pero obras, pois non sei, non as teño contabilizadas, pero levo solo estreando obras fai 31 anos. O sea que hai moitas obras, solo estreando. Cal é a que máis te gusta? Como podría decirlo? Quizáis algunha das que non se coñece, que ao mellor tardará moito tempo en coñecerse polo formato para a gran orquesta sinfónica e que nunca poden levar a cabo porque é casi imposible, porque necesitas unha gran formación. Quizás esa é a obra da que estou máis contento, que rematei fai agora uns 3-4 anos. Ainda que seguen compoñendo, pero estou falando de que un pouco é a que máis me identifica. Ainda que este ano, bueno, vou estrear unha obra tamén que máis ou menos sigue a mesma línea. Cal é a primeira? A primeira que estrei,
ou a primeira que compusen? A primeira que compusen son moitas. A primeira que estreei foi coa banda de música, un paso doble, e nese ano xa foi unha cousa moi rápida, que non recordo a ver se foi dentro do mesmo ano ou o ano seguinte, que estreei unha obra que se chamaba Poema coa banda, e quizás aí onde empezou de verdade a carreira como compositor. E a última? A última chamase Burlesque, compuse como composición propia, porque despois hai arranxos, hai adaptacións, ou obras sobre outras obras, pero como composición propia, esta última que vou a estrear esta semana que ven, que se chama Burlesque. Estás compoñendo actualmente algunha obra? Nestes momentos, imposible, porque estou centrado totalmente no que vai a ser a pequena xira do concerto do proxecto orquestral, a grabación dun CD, a grabación dun DVD, entón estou centrado completamente niso, e unha vez a remate, pois a cabeza quedará saca un espazo para pensar en nova música. Cando queres compoñer unha obra, como empezas? Cando queres compoñer unha obra, como empezas? Pois o principal problema é que hai un pentagrama, unha páxina totalmente en blanco, con un montón de pentagramas tamén en blanco. A partir de aí, rompes moito a cabeza de que é o que queres facer, que tipo de formato lle queres dar, porque iso primeiro, pensar en para que formato a queres facer. Por suposto, poñerte con ilusión, non é poñerte diante porque realmente tes que compoñer, senón buscar realmente cal é un pouco a iniciativa que te quere levar a facer algo, e unha vez es moi claro que tipo de formato, para que tipo de agrupación queres traballar. Despois, bueno, non sei, eu creo que realmente cando estás máis cómodo nunha obra é cando chegas a mitad da obra, que cando empezas a notar que realmente xa te sintes, xa sabes o que queres facer e de que forma queres facer. Cando rematas a obra, o único que pensas é que agora é cando tiña que comezala, pero iso deixalo para a seguinte obra. E cando rematas a obra tamén de verdade, e o instrumento, sempre eu digo tamén aos meus alumnos, o mellor instrumento que tens que ter é unha goma de borrar, para borrar todo o que lle sobra agora. Pero realmente, en que penso? En que penso sobre todo no formato, en estes momentos cando teño, por exemplo, que escribir para compoñer para o proxecto orquestral, penso nas caras de cada músico, a música que eles van a facer e que realmente van a poder levar a cabo coa obra que van a facer con eles. En que te inspiras? A inspiración é un pouco extraña. Realmente, inspiración non que se crea, hai días moi bons e días moi malos, por suposto. Nos días bons é dos que se chamamos os días inspirados, os días malos é donde tiras do oficio e tratas de un pouco solapar ese problema que tes que compoñer, tes que levar a obra adiante, pero te que seguir o traballo, ainda que non sea o mellor día para poñerte a compoñer. Pero inspirar, bueno, se falamos de obras que están feitas, por exemplo, como agora para o proxecto orquestral, moitas veces a inspiración ven porque se é unha obra que te basas nunha banda sonora e colles 2 ou 3 temas, bueno, o único que faz é darlle unha forma, facer moita música túa, moitas veces é un pouco injusto porque dentro desas obras o mellor 90% é parte túa, aunque despois a obra vai a ser de outro compositor, pero bueno, é algo que teño asimilado e que ten aí. Agora, poñoche o exemplo, ensaiando Burlesque, moitos me decían isto que estamos tocando nesta obra, que é totalmente nova, escoitámoslo noutras obras que xa estamos tocando, que incluso non son túas, pero que son a ti, porque claro, ao final son obras miñas, solo que, entre comillas, roubo, non é que roube, pero collo prestado algunhas melodías de alguna banda sonora ou así, para darlle nome e que podan, pois que os propios componentes se sintan a gusto tocando. Pero inspiración, prefiro falar de días bons e de días malos. Os días bons son os inspirados. Cales son os teus referentes na música? Todos comezamos querendo compoñer dunha forma parecida a un compositor que tes como referencia en cada momento. Por suposto, a estas alturas hai moitísimos referentes.
Hai momentos para Beethoven, hai momentos para Mozart, hai momentos para Wagner, hai momentos para Bruckner, hai momentos para Mahler, para Tchaikovsky, etc. etc. Cando comezas, tes 2 ou 3 compositores porque realmente ainda non tes todo ese bagaxe do que te aporta a música e a propia experiencia dentro da música. A madurez fai que saibas cal é o compositor aceitado en cada momento. Todos os que acabo de decir agora e moitos máis que me faltarían, Sibelius, que me faltarían, son os que aportaron un pouco a miña forma de ser, pero iso sí, despois eu teño que buscar a miña propia identidade, e o peor diso, despois cando sates, é estar atado a ela, ter que sair dela, porque senón cando empezas a compoñerse a todos e empezas a parecer ao que xa fixeche en anteriores obras. Pero bueno, en un principio os compositores que dicen, e algúns que me faltan, moitísimos que me faltan, que teríamos que poñer nesa lista. Pero bueno, eu creo que agora xa con o tempo que levo dentro da música, creo que cada un aportou moito, e as súas obras, as súas partituras son as que máis me enseñaron, máis que calquera aprendizaxe en calquer centro de enseñanza. Tes algún soño para o futuro como músico? Esa pregunta facíame a semana pasada e eu o que decía é que nestes momentos os meus soños son mes e medio de futuro, que levar adiante toda esta mini xira, que os componentes da formación que estou dirixindo se sintan completamente orgullosos do traballo que van a facer, que se sintan recompensados polo público, levar adiante as 2 grabacións que vamos a facer, tanto o CD como o DVD en directo, e o que digo, ese é o meu futuro máis cercano. Cando chegamos a certa idade, non pensamos nun futuro tan lonxano, sino que estamos pensando máis ben que é o que podemos facer neste presente e no futuro máis cercano posible, porque esa é a realidade ao final. Pensar o que vou facer dentro de 5 anos, non o sei, nadie o sabe. Ni siquiera podería decir que este ano estaría facendo a xira co proxecto, non o podería decir o ano pasado. Cada ano é un mundo, por suposto é moi complexo levar isto adiante, e o único que podo decir é falar disso, un mes e medio, 2 meses, que é o meu futuro musical. Despois, a partir de aí, por suposto, sou profesor de música, sigo dando clases, e, por suposto, se podemos seguir adiante co que estamos facendo, pois seguiremos avanzando en nivel, por suposto, con portas abertas a todo o mundo que quera participar con nós, e darlle o mellor que podamos ao público. Pois moitas grazas. A vos, a entrevista.